A iniciativa leva en marcha unhas poucas horas, pero a boa resposta é xa máis que evidente. O Concello de Sanxenxo e Cáritas puxeron en marcha unha recollida de roupa e calzado para os migrantes que están a acoller no municipio. Veñen con roupa, pero pois mínima e de calidade pois algunha, pois non de inverno co tempo que estamos tendo agora. E deste xeito estáse dando resposta ás inquedanzas da veciñanza que xa se puxera en contacto co Concello para axudar o grupo de migrantes. Eu creo que acabamos de despertar dunha marea solidaria no Concello de Sanxenxo, non? É increíble, pois como todos, incluso o sector privado, están poñéndose en contacto para ver de que maneira cada un entre as súas posibilidades, pero é moi de agradecer. Como punto de entrega escolleuse a base de emerxencias en Adina porque está aberta 24 horas ao día. O obxectivo é conseguir roupa e calzado para cubrir as necesidades dos mozos. Cáritas fará a selección do material que lle entregará a ONG ACEN, que se encarga da atención ao grupo. Cáritas vai a vir aquí á base, a base de emerxencias, e vai a seleccionar según o perfil que piden. Recordo que estamos pedindo tallas e roupa acorde a rapaces novos, pero tallas L, M e XL, non? Para el calzado 40 ou 47. Entón, o que van a facer é clasificarlos según as tallas, según pois, a roupa que se trae, facer os lotes xa para que sean efectivos, non? Dentro do que é o para eles, para o grupo. Ademais, o Concello cedeu a Casa da Cultura de Dorrón a ONG para que poida darlles aos migrantes clases de castelán e de contextualización do país. O goberno local complementará todo isto con máis actividades que están a estudar. En ese sentido, pode haber formación, pois, a mellor dende de seguridade vial, emerxencias e a policía local están diseñando pois, tamén actividade para levar con eles, pero tamén temos claro que algo que lle chama moito a atención é guste o deporte, non? E aí o meu compañero de deportes está cos clubes intentando buscar a maneira, non? De maneira puntual, porque é moi complexo, de poder ter algún tipo de entrenamento, algún tipo de actividade. O Concello dá por superada a fase de falta de información por parte do Goberno Central sobre a acollida deste grupo. Din que agora do que se trata é de tratalos do mellor xeito posible. Os inicios foron mal de comunicación e información, eu creo que as cousas poden facerse de outra maneira, pero bueno, xa está. Entón, eu creo que é o que nos toca, traballar porque eles estén ben, que como ben decía, cando intercambias, non, algún tipo de conversa con eles, daste conta de o que foi deixar o seu mundo e esa trayectoria de pues, 8 días, 8 noites, non, a bordo no mar. A previsión é que o grupo este instalado neste hotel Baixa Mar de Areas arredor dun mes.